nomeada. Sí, sí. Non. Ves? Que pasa? Que xa... Oímos facer. Imos facer aquí. Imos facelo aquí. En directo, antes de tomar o bicho. Vale, pois veña, sei como. Estás preparada? Sí. Sí, Temos as sí. xerras, non? As xerras van por aquí. A ver, aquí está esto. Ai, non sei, eu non estou moi seguro, pero bueno. Non estás moi seguro. Antes hai que nomear, eu xa teño... A que nomeas ti? Pois eu vou nomear, xa que estamos aquí, a Peter Eastman, o arquitecto da Cidade da Cultura, que malo será, seguro que non quere gravar o vídeo, non? Pero pagarnos, sí, por favor, pero pagarnos unha mariscada, igual, non? Se pode quitar de aí, sí, porque igual o técnico nos pasa. Vale, malo será que Peter Eastman non nos poda, non? Pues pagar unha mariscada a todos os aquí presentes todos os días do ano. Día que nominas. Nomeo a gañadora do premio autonómico, é dicir, a Noelia Blanco. Bella, parece que Xa sabes o que se toca. E a que máis nomeas ti? sí, porque malo será que no campus de Madrid estaba calor e, bueno, xa sabes, non? Unha mariscadinha, un pulpiño na Ronda Outeiro, todo nos vale. Mira, Aquí. tampouco parece que vamos a ser baixo, están dicindo no micro, pero Vale. eu diría a María ou a Gemma. No, a Gemma no, a María non nos contrata máis. Pero Pero a María Troncoso... Sí! ¡Oh, María Troncoso! Sí, vale, non son unhas ostras en arcade, algo así por outro. Non estaba a matar, vale. Ben, pois, ala. Gracias por todo. Escollemos... Onde está? Xa temos todo. Vale, bueno, queda lindo porque nos conseguimos quedar mollados, que temos un pincho aí. No. Mira o fotógrafo que preparamos está. Finalmente, Finalmente, vaso baleiro, Bonsoir. vertical, Vertical. abertura